programa ofrecido por... Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Schmidt, porque tú no eres como los demás. Especialistas en cocinas a tu medida. Rúa Asturias 6, Vila García. Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato, albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Señoras, señores, amigos e amigas, benvidos, gracias por estar aí. Empezamos unha nova edición de Falemos e hoxe estarán connosco e analizando a situación económica das empresas e a situación que nos deixa na comarca os sectores económicos con José Luis Vilanova, ele é o presidente da Federación de Empresarios da Comarca de Arousa, coñecido de todos vostedes, veciño desta zona. Estará connosco tamén o secretario xeral de ASIME, que é a Asociación de Empresas do Metal, e outras moitas cousas entre elas falaremos das novas enerxías, tanto a eólica como a mariña, e moitos dos proxectos que afectan a este sector tan importante que supón máis ou menos un 20% do PIB galego. E abrimos este turno de análisis e de intervencións co alcalde de Villagarcía e presidente da Mancomunidade da FEGAN, da Federación Galega de Municipios, que é Alberto Valera. Moi boas noites, benvido, como estamos? Hola, boas noites e moitas gracias por convidarme. Nada, un placer que nos toca hoxe, e ademais hoxe moi noticia porque esta mañán se producía un cambio na presidencia da Mancomunidade do Salnés, perde, digamos, que o Partido Socialista e a recolle o Partido Popular, ademais o alcalde deste concello no que estamos, que é David Castro, o alcalde de Ribadumia. Que balance fai desta moción de censura, señor Valera? Ben, eu non a centraría con perde o Partido Socialista, eu creo que perde o Salnés, e perde unha cousa que se acadou durante estes 4 anos, que é unha convivencia, un proxecto común entre todos os concellos, entre todos os alcaldes e alcaldesas, independentemente da cor política, e a realidade ese cambio non é moi esperanzador cando hoxe aínda todavía non se había consumado a votación, a moción de censura, e xa volveu a crispación, xa volveu o insulto, e xa vimos como o alcalde de Vilanova pois insultou a presidenta saínte, algo que creo que non favorece dende logo os proxectos comuns, ese traballo colectivo, dende logo é unha mágoa, porque ao final, se a mancomunidade non exerce de lobby de presión, se non ten a suficientemente forza, non vamos a ser capaces de reivindicar proxectos que levan esperando 20 ou 30 anos. Infraestructuras de abastecemento de auga de algunhas zonas do Salnés, que é unha das zonas máis turísticas, xa sabemos, a máis turística de toda Galicia, e que ten infraestructuras que hai que renovalas e ata agora non fuimos capaces de convencer a Xunta de Galicia de que faga ese traballo.
pero non é unha boa maneira de empezar cando na primeira sesión de investidura pois comeza con insultos na que se lle dá ademais a ocasión de retratarse e di que non, que esta semana que estivemos tanto falando pois o Partido Popular que estaba tan sensible con alusións, pois hoxe teñen un alcalde que insultou ali en directo con os medios de comunicación diante a presidenta saínte da Mancomunidade do Salnés e dende logo eso non é unha boa nova. Fixemos análisis coa presidenta, con Marta Giraldez, fai un par de semanas nesa mesma silla e neste mesmo plató, e ela sí que recoñecía que quedaba con un pouco de pena porque había proxectos moi importantes. Se poñen en risco algúns dos proxectos que vostede poida recordar? A responsabilidade agora lle toca aos que exercen a dirección, dende logo, pero é difícil chegar a acordos, ou vai a ser difícil chegar a acordos, e repito, na sesión de investidura pois estamos falando do insulto permanente. Se acabamos convertindo algo que creo que tratouse de facer estes anos, e modestamente creo que se conseguiu, é que a Mancomunidade do Salnés pois fora un órgano de presentar proxectos en común que interesasen a todos os concellos da comarca do Salnés. Se acabamos convertindo a Mancomunidade do Salnés en un órgano máis de propaganda política, un órgano máis para botarnos os trastos os partidos políticos, dende logo, pois é un erro moi grande, algo que non pode negar ningún alcalde ou alcaldesa do Partido Popular, foi a boa sintonía que houve no anterior mandato, porque o recoñeceron non solamente privadamente, senón eu escoitei públicamente darlle as felicitacións á presidenta da Mancomunidade do Salnés, o que non podemos hoxe pois por unha cuestión electoral, porque ademais hai unhas eleccións galegas e supoño que queren contamina exhibir... un pouco isto? Sí, supoño que a Mancomunidade dos Salnés queren exhibirla como un trofeo, pero dende logo si eses mesmos estaban recoñecendo o gran traballo que fixo a alcaldesa de Meis, a presidenta da Mancomunidade, si alabaron o seu talante, a súa capacidade de chegar a acordos, non se pode decir hoxe que tratouse de deixar de un lado os concellos do Partido Popular, ou que houve unha parálisis de proxectos por parte da Mancomunidade do Salnés, porque, como decía, o que está pendente é esa infraestructura de auga, pero iso ten moita culpa, ou a toda a culpa, a Xunta de Galicia, e, dende logo, por exemplo, o traballo en turismo, os datos amosan que estamos mellor que nunca en turismo. Ben, pois en eso algo terá que ver, dende logo, a dirección que exerceu a presidenta da Mancomunidade e o seu equipo durante estes anos. Fin de semana, convención política do PSOE con toda a plana maior, Coruña, capital de España, e casi do mundo mundial. Que balance fai ou que resumen desta convención fai o señor Varela? Ben, estas convencións hai dúas partes, un traballo interno na que se falou de proxectos e se falaron de cousas moi interesantes. Eu escoitei estes días, hoxe mesmo, pero tamén na convención, falar ao candidato, o noso candidato José Ramón Gómez Besteiro, de recuperar algo que nunca se debeu recuperar, como é a gratuidade dos libros de texto. Tamén escoitei falar da necesidade que por parte da Xunta de Galicia pois se deu un paso fronte na construción de vivenda pública, porque non hai máis que ver as que se construíron nestes últimos anos. Eu, como alcalde de Vilagarcía, podo decir que dende que eu son alcalde en 9 anos, a Xunta de Galicia e a súa competencia non construíu na miña cidade ningunha soa vivenda pública, ningunha. E deso escoitei falar ao noso candidato. Escoitei a necesidade, pois tamén de, por exemplo, de botarlle unha man a nosa xente do mar e non estar pendente de buscar culpables, como está facendo, teño que decirlo tamén, a Xunta de Galicia con respecto desta crisis dos peles, na que no mar a responsabilidade do Estado e resulta que despois nas playas somos os concellos. Non sei entón cal é a súa competencia ou se declaran incompetentes neste asunto. Dende logo, eso, o que estivemos ali na convención, vemos por un lado pois que hai un proxecto claro, e despois o que tamén ves producto desta convención é moita xente con moita ilusión e con moitas ganas de cambio, que xa testaron, xa veron o que na nosa comunidade autónoma os últimos 16 anos do Partido Popular, e dende logo se nota ganas de cambio. Eu non percibo na miña cidade. Eu estes días tamén, falando así con algún veciño, lle propoñía que fixera un balance, un examen do que foron os últimos 16 anos para o Concello de Vilagarcía. E a conclusión a que acabamos os dous é que, pois, que as inversións feitas no noso Concello por parte da Xunta de Galicia
non se corresponden ao tamaño dunha cidade como Vilagarcía. Soamente investigo outro día, me sorprendí escoitar os representantes, os portavoces do Partido Popular de Vilagarcía, pois falar dos millóns que invertir a Xunta de Galicia na nosa cidade, nas súas competencias, en materia de sanidade ou algún arranxo que fará en algún colexio. Por certo, outro día nun instituto en Vilagarcía salía auga marrón. Pero a que a realidade, as grandes inversións que se fixeron en Vilagarcía, se fixeron ou con fondos do Concello de Vilagarcía, ou con fondos europeos, ou con fondos da Diputación. A Xunta de Vilagarcía tamén neste caso se debeu declarar incompetente en materia de inversións na nosa cidade. É o que se percibe, como decía, ganas de cambio e un hartazgo co Partido Popular. E Rueda ten rueda de repuesto no YouTube? Ben, eu creo que foi ese vídeo do que tanto se está falando e que tanto se está comentando nas redes sociais. Creo que é unha boa resposta, a nivel o que debemos ser os galegos, utilizando a ironía e o sarcasmo, sin ofender, porque isto é unha resposta tamén a un outro vídeo, neste caso do Partido Popular, na que volvían a falar, tamén que volvemos a falar de insultos e tal, volvían a facer un chiste con un insulto ao presidente do goberno que lle chamaron, pois non vamos a repetilo aquí na antena por si hai algún neno o nena, pero despois co chascarrillo de me gusta a fruta. Non, creo que en política ao rival hai que terlle respeto, ao adversario hai que terlle respeto, o que opina diferente hai que terlle respeto. Eu creo que o vídeo que presentou o PSDG amosa unha ironía galega moi sana, en cambio outro pois tiña bastante máis mala leche. Como ve as enquisas e que expectativas espera electorales para o día 18, lóxicamente? Ben, a miña experiencia, que tampouco é que leve todavía en política, pero xa levo 9 anos como alcalde, me amosaron que as enquisas hai que miralas, estar atentos, igual que as sensacións da rúa, igual que os medios de comunicación, igual que as redes sociais, pero tamén marcalas con unha certa distancia. Eu lembro, se nos fiáramos das últimas enquisas, nas últimas eleccións xerais, o señor Feijóo xa estaba repartindo ministerios. E chegou o día das eleccións e se veu pois que a ver que facía, como recompoñía o proxecto do Partido Popular, supoño que con medo a que Ayuso xa se quedase directamente co Partido Popular. Por eso digo que as enquisas hai que miralas con precaución. O que ten que facer o PSDG, o que estamos facendo, temos un grandísimo candidato na que está todos os días pois presentando proxectos Cidadáns de Galicia, e o que nos toca non aos cargos institucionais, senón a todas aquelas persoas que consideramos que ten que haber un cambio de goberno en Galicia, pois é traballar e tratar de convencer da necesidade dese cambio en Galicia. O Partido Popular acusa de contaminación informativa a contaminación dos peles. Hai contaminación informativa con respecto á lei de amnistía e hoxe que acaba de haber acordo para que, de proxecto de lei que se debata no Parlamento e no Senado. Home, eu creo que hai unha intencionalidade moi importante por parte do Partido Popular de tratar de sacar a atención do que é unha campaña centrada en Galicia. Falan en moitas ocasións de Galicia, Galicia, Galicia. Eu que espero é que falen dos problemas de Galicia, non que estén pensando, pois, falando de amnistía. Outro día saía nunha enquisa falando de amnistía que era 37 preocupación dos cidadáns, que o principal problema que temos en Galicia, eu me gustaría ao candidato ao Partido Popular, o señor Rueda, tratando de resolver o problema da atención primaria, un problema que temos en sanidade, que dese un paso fronte, viñese, por exemplo, aos colexios de Vilagarcía para ver todas as infraestructuras que lle fan falla, que deixaran menos anuncios electorais, como ese cheque dos 5.000 euros para a dependencia, que todavía ninguén sabe como se vai a xestionar, nin eles tampouco, e puxeran os cartos que teñen que poñer para un servicio tan importante como a axuda no fogar ou nosos servicios sociais. A mí me gustaría un candidato escoitar dos problemas de Galicia, de por que os nosos xóvenes teñen que marchar, de por que en Galicia estamos perdendo peso industrial con respecto a Portugal. Todas esas cuestións que están en riba da mesa é o que deberían plasmar os candidatos, non estar pensando en a ver como somos capaces de desgastar ao presidente do goberno, que aínda lle quedan 4 anos por diante, acaban de ser as eleccións, sei que esperaban outros resultados electorais, pero non foron o vos que eles querían, que o acepten
é que empecen a falar dos problemas que ten Galicia e, por suposto, que acepten como fixemos os alcaldes de moitos sitios na campaña electoral. Eu fun a todos os debates electorais que se me convidaron na campaña electoral, cunha maioría absoluta, vin hasta casa, vin a radio, fun a periódicos, todo o mundo que me convidou a un debate aceptei. Non entendo pois como un presidente da comunidade autónoma soamente quere ir a un debate, soamente nunhas condicións e soamente un medio que considero que estou un pouco máis protegido. Que supón Fitur para a Mancomunidade, para as Rías Baixas e para Galicia? Unha oportunidade na que non se debe centrar, por suposto, as políticas de turismo soamente nesta feira de turismo, porque é certo que hai moita oferta, é difícil destacar, tes que aproveitala pois para facer contactos. Agora, por exemplo, con respecto á nosa cidade, en Vilagarcía, fai pouquiño fixemos un encontro cos turoperadores, cos mayoristas e cos turoperadores para que coñeceran a nosa cidade, para que fixeran paquetes turísticos, para decirlle, ademais, o lema eu creo que está moi ben, aproveitando, por exemplo, que mañán vamos a Fitur en tren e que é unha nova oportunidade que estamos a 3 horas de un café en Madrid. Ti agora podes pola mañán, te despertas en Madrid, queres cambiar un pouco de aires porque a cidade pois satura un pouco e o aire menos limpio, saes as 10 da mañán e aún estás tomando aperitivo ou café, depende do que queira cada un en Madrid ou viceversa. É unha oportunidade, eso que temos que vender. Esta zona, como dixemos ao principio, somos a zona máis turística de Galicia. O que temos é que ese turismo que nos veña sexa de calidade, sexa sostible. De momento non temos eses problemas de saturación que poden ter outras cidades, porque o noso está máis diseminado. Temos a sorte de ter moitísimo que ofrecernos al NES, moitos concellos, moito tipo de turismo, que lle gusta o turismo gastronómico, o que lle gusta o turismo patrimonial, o que lle gusta o turismo máis ecolóxico, ten todas as oportunidades, o cultural, o musical. Aquí hai moito que facer. Entón, Fitur é unha oportunidade máis para poder vender esas cualidades que ten todos os alnés. Non eu, neste caso, non vou a ser localista, non vou a centrar somente en Vilagarcía, sino que toda a xente que veña aos alnés, pois, dende logo, vai a ser unha oportunidade para a nosa cidade. Eu estou convencido que todos os que veñen aos alnés non se quedan solamente nun sitio, sino que disfrutan da praia dun sitio, van a comer a outro, van a un concerto a outro, van a un espectáculo a outro. Eso, ao final, é bo para toda esta comarca. E estos 100.000 habitantes estamos un pouco espallados, pero eso tamén ten certas ventaxas, non? Sí, me gustaría unha cousa, é dicir, hai unha cousa na que sí debemos mellorar, e dende logo aí me gustaría escoitar a Xunta de Galicia nesta zona, pois que se poñan as pilas con un problema que temos nesta zona, que é o transporte por autobús, que non é algo que algunha vez tamén se ten comentado na Mancomunidade do Salnés, na que todos os alcaldes estamos de acordo que hai que melloralo, pero despois, por estas guerras, por este tipo de tensións como hasta ahora, e por non estar plenamente unidos, conseguimos que non se mellore en todo este tempo. Non é razoable que para min sexa máis fácil, ou para ti, Antonio, si ves a Vilagarcía, ir hasta Santiago ou ir a Coruña, cheguese menos tempo que chegar de Vilagarcía ao Grove, de Vilagarcía a Illo, de Vilagarcía a Cambados. Eso que nos xogamos tamén o día 18. A educación, a sanidade, en ter un transporte que levamos demandando durante moito tempo. Eso, ademais, non solamente solucionaría o día a día de todos os veciños desta zona, senón tamén sería outra ventaxa máis competitiva de cara ao turismo, que é algo que sí que é mellorable. Poden chegar aquí a esta cidade, poden chegar a Vilagarcía en tren, pero despois vai a costar un pouco máis non depender do coche. Os datos do ano 23 son de récord e reconocidos aquí polo director xeral da Axencia de Turismo de Galicia, o señor Merelles, que agora está en pausa pola candidatura por Ourense, pero nos temos aquí o camiño, temos as variantes, temos a mellor ría para navegar tanto a de Arousa como a de Pontevedra, porque aí colle Sanxenxo, Pollo e todo isto, temos o mellor viño do mundo, o enoturismo está se fortalecendo, a mellor gastronomía, os mellores produtos do mar. Donde debemos de mellorar todavía e donde a Mancomunidade e os concellos, a Xunta e todos debemos de facer máis esforzo? No bonito, no escoidados, no que?
Ben, eu escoitei aí un dos convidados que vamos a ter hoxe falar en moitas ocasións do feísmo, eu creo que algo que deberíamos mellorar un pouco no noso territorio, pero eu creo que debemos mellorar, porque veixo outras comunidades que o están facendo mellor que nós en comunicación, en difusión, en saber explicar o que se van a topar aquí en Galicia. En logo a mí non me parece un tema menor o tema do transporte. O tema do transporte é fundamental para que poidan disfrutar de toda esta zona, non? Non se pode ocultar, por exemplo, e non é unha boa noticia para a nosa comunidade autónoma, que, por exemplo, que ten que ver o relacionado co Camiño de Santiago funciona. Temos que seguir traballando nesa liña, pois no momento no que se decidiu apostar polo Camiño de Santiago foi unha boa idea e hai que recoñecela. Eso sí, non podemos centralo únicamente no Camiño de Santiago e, segundo, temos que facer que a xente, unha vez que chegue ao territorio, sexalle cómodo disfrutar de todo, por exemplo, de todo o Salnés, que é a zona na que estamos, e para iso é necesario investimento. Non queda moi ben decir que apostamos pola descarbonización, polo transporte colectivo, pero para iso hai que investir fondos. Implantación de novo servicio de recollida de lixos e novos contenedores. Villagarcía se moderniza moito. Ben, foi un traballo arduo, hai que recoñecelo, se levou moito tempo pois na redacción, primeiro do proxecto, despois dos pliegos. Me gustaría que houbera estado antes, hai que recoñecer pois que tardou e foi desos un parto moi esperado, pero a realidade é que xa está implantándose, se van a poñer 1.300 contenedores agora na nosa cidade. Hai que recoñecer tamén que neste primeiro momento de implantación pois hai pequenos desaxustes, pois un contenedor está colocado ali e non é o sitio axeitado. Se está nese traballo de estudiando unha vez colocados, ver que erros sobre o papel hai que corrixir, pero ende logo vai a supoñer todavía máis un cambio máis importante na modernización e limpeza da nosa cidade, porque non soamente ter contenedores novos, sino tamén outros sistemas de recollida de lixo, non solamente en Vilagarcía, sino o vamos a ter en toda España, porque así o exixe Europa, que é un quinto contenedor para facer compostaxe de parte do orgánico, e que vai axudarnos a xestionar mellor os residuos e ser máis eficientes. Pero tamén se nota na limpeza das nosas rúas, nas frecuencias de limpeza no rural. Se fixo durante estes anos pois un esforzo importante tamén en tratar de desbrozar os camiños. Cando chegamos nós se desbrozaba unha vez e tratamos de chegar 3 veces ao ano. Sabemos que non é suficiente, pero se está facendo un esforzo. Ese mesmo esforzo había que complementalo con esta recollida de lixo, porque era unha demanda que hai que recoñecer que nos estaban pedindo moito no rural. E con este novo servicio, con este novo contrato na que aos bolsillos dos vilagarciáns supón un maior esforzo, parte do noso orzamento, algo máis se vai a ir nesta recollida de lixo, limpeza viaria, pois ten que notarse en todas as zonas do noso concello. Vai costar máis, vai subir a impostos o lixo nos orzamentos do ano que ven, está presupuestado? A oportunidade de facelo xa tivemos este primeiro ano e decidimos que non. Eu dixe moi claro, decir, durante todos estes anos non subimos os impostos. Houve unha conxelación de tasas e impostos. Non digo que sexa algo aplicable a todos os concellos, ni que sea bo, sino que é a realidade de Vilagarcía. Non facía falta facelo porque as contas cuadran, porque se está facendo unha boa xestión, porque cando empezamos había 12 millóns de euros de débeda e agora estamos en 5 millóns, co cual a situación de Vilagarcía é cómoda, o suficientemente cómoda, para non ter que subir eses impostos. Agora, eso non quere decir que vai a suceder no próximo ano, no seguinte. Hai que ir ano a ano e ver cal é a situación económica. A mí tamén me gustaría pois que a lei, por exemplo, fora un pouco máis flexible, permitisen determinados impostos que houbera unha maior progresividade fiscal, é dicir, que aqueles que máis teñen, máis pagasen. Non é posible en todos os impostos municipais, nós non legislamos, temos que adaptarnos ao que marca a norma, por exemplo, IBI, a contribución, considero que non é o suficientemente xusto, debería ser máis progresivo. É o que temos, e dende logo en Vilagarcía, como decía, non fixo falta subilo durante todos estes anos, vamos a ir paso a paso vendo que marca o futuro máis próximo. Señor Baila, como explica, digamos que a polémica, polo menos aireada polo Partido Popular, nesa aprobación do Pleno, sobre unha moción que pedía que mellore a iluminación de, non sei se de todas as rúas, pero de certas rúas que sí que perden
un pouquiño polas novas bombillas LED e isto. Cal é o fondo? O fondo é difícil que ver. Eu creo que é unha polémica bastante superficial. Están pois intentando ver se no pleno o alcalde dixo que non se iba... A realidade é que o que se tratou de decir, non sei se mellor explicado ou non, pode ser que non fora o suficientemente ben explicado pola miña parte, é que auditorías de iluminación na nosa cidade xa se fixeron moitas e se van a seguir facendo. Eso é o que se trataba de decir, que con respecto á iluminación se está traballando e que decir que non se había feito nada, auditorías, nos parecía incluso unha falta de respeto para os propios traballadores municipais e para a empresa que está realizando. Se leva facendo un esforzo moi importante en materia de iluminación para ter unha iluminación máis eficiente, máis sostible, o que está pedindo non solamente Europa xa, sino o planeta, con novas luces LED, que ademais permite un aforro ao Concello moi importante en materia de iluminación. Aforramos uns 200 e pico mil euros ao ano, que eso dá para facer moitas cousas, e que vamos a seguir nesa liña. Pode haber algún punto que haya un desaxuste, que este menos iluminado, pode, pero eso é que... Como que perden iluminación. Sí, eso é certo. Hai que equilibrar as dúas cosas. Eu tamén estiven sentado con profesores da Universidade de Santiago na que pois trataban de convencernos os concellos e a min tamén pois do exceso de contaminación lumínica que temos as cidades e o que eso afecta a natureza, a fauna e a todo o mundo. Bueno, pois temos que ter un equilibrio. A mellor antes nos pasamos de moito e agora pode ver pasarnos. Eso hai que tratar de equilibralo. Eso que se leva facendo, eso foi o que se tratou de explicar ao pleno. Eso sí, é artificial. A min sorpréndeme que despois de 9 anos que levo como alcalde, con gobernos en minoría, en maioría, chegando a acordos, entendementos con todo o mundo, que agora digan que non son demócrata, cando aos anteriores a min, o goberno anterior do Partido Popular, decidía que mocións iban ao pleno e cales non, se eran de interese para a cidade ou non. Eso sí que o mellor non era moi demócrata. A realidade é que nestes 9 anos cada un falou do tema que quixo no pleno municipal. Eu creo que o que se trata de buscar unha polémica onde non hai. Para os veciños vai haber máis luz onde falta. Eso é o traballo que temos que facer, eso que estamos facendo, eso é o que se trataba de explicar outro día no pleno. Se hai algún punto pois que é necesario mellorar ou potenciar esa iluminación, hai que facelo, pero eso tamén era o que se trataba de explicar a oposición. Cando o goberno municipal, sexa de Vilagarcía ou donde sexa, decide iluminar unha zona, non é o alcalde o que va ali e ponen 4 focos, 5 focos, non. Para iso hai técnicos, para iso hai un equipo de iluminación, para iso hai asesoramento, en función do que din e o que se despois se pon e se aplica. Se hai algo que haya que mellorar, dende logo, non estamos abertos como nunca estivemos a rectificar as cousas que sexan necesarias. Un pouquiño de agua, que hai un patinazo por aí. Eso é idade. Non, é o mildio. Os rigores de inverno. Tema cerrado. Tema aclarado, digo. Por min sí, e seguro que para os espectadores deste programa tamén. Outra cousa é que seguro que a oposición vai a estar intentando buscar. O que me gustaría tamén é que pois tratásemos de chegar a máis acordos dos que se chegan. Outro día tamén se sorprendían pois porque dixéramos con outra formación política que estábamos explorando a posibilidade de chegar a un acordo estable. Creo que iso é a política. Cando non te... Como está ese acordo co BNG? Pois nun punto non que hai que traballalo. É dicir, o que dixemos as dúas formacións políticas é que é necesario pois tratar de chegar a un entendemento e unha estabilidade polo ben e polo interese xeral da nosa cidade. Acordo, pacto, integración... Non, creo que dixemos moi claramente que o que nos une o temos moi claro. Tamén sabemos que hai as nosas diferencias entre ambas formacións. Ben, pois vamos a intentar chegar a un punto común para que salga beneficiada a nosa cidade. O que non se pode entender, se me permites, é que, por exemplo, estar escoitando sempre a necesidade de renovación pois de instalacións deportivas, por exemplo, a necesidade de mellorar o campo de fútbol de Bamio, botalo no pleno, que se aprobe e despois, cando tes que aprobar o remanente, cando tes que aprobar ter a capacidade económica para poder executalo, que o Partido Popular, por poñer un exemplo, vote en contra.
Eso non ten sentido. Si de verdad queres beneficiar os intereses da cidade, si de verdade estás reivindicando pois que hai que facer melloras en 1, 2 ou 20 instalacións deportivas, cando é momento da aprobación dos orzamentos, cando é momento da aprobación do remanente, é necesario aprobalos, porque senón non tes os recursos. Ben, pois eso que se está explorando e moitas outras cousas. Se falou da necesidade de planificar a Vila García dos próximos 20 anos, eso que vamos a traballar ambas formacións. Eu creo que é posible chegar a un entendemento, non é sinxelo, pero seguro que polo menos o vamos a intentar ambas formacións. Será máis fácil despois do 18F? Ben, eu non teño luxo de poder estar pensando no 18 de febreiro, porque as urxencias dos vilagarciáns as vamos a ter todos os días de aquí ao 18 de febreiro. Eu creo que son dúas cousas totalmente diferenciadas. Unha cousa é o día a día dun concello e outra é pois o que defendamos cada un a nivel autonómico. Eu teño moi claro que é necesario un cambio. Ora, non me afecta pois na xestión do día a día do concello, non debería afectar pois na aprobación dun orzamento ou na aprobación do proxecto interesante para Vila García. Cada un é dono dos seus actos, pero algúns non podemos permitirnos o luxo de olvidar o día a día do concello. Como está o proxecto de reforma da Praza de Abastos de Vilaxoán? Ben, en marcha. Todavía non está rematado, pero é un proxecto que polo que se apostou, que é un investimento, se non lembro mal, de 200.000 euros, que era necesario unha modernización. Se leva feito unha aposta moi importante por parte do goberno municipal nestes anos, pois nas prazas de Abastos. Se ha feito un investimento moi importante na nosa praza, na que está no centro da nosa cidade, e agora consideramos que tamén era necesario facer ese investimento en Vilaxoán, aproveitando tamén pois os recursos, subvencións, fondos europeos. Agora que tiñamos esa posibilidade, creo que vamos a revitalizar. Eso non quere decir que non sexa necesario tamén, o dixemos en moitas ocasións, que as prazas de Abastos se modernicen e que faciliten ese día a día aos clientes, porque tendo horario moi reducido é moi difícil ser cliente da praza. Eu creo que co esforzo que fagamos as administracións e coa modernización de un traballo que de por sí é tradicional, pero se lle poñemos un pouco de modernización, seguro que as prazas, ademais de ser un atractivo turístico moi importante, pois dende logo poderemos disfrutalas moito máis os que sabemos que é mellor comprar un peixe na Praza de Abastos porque de mellor calidade, está máis fresco. Señor Varela, aquí o tempo pasa máis depresa que en Villa García. Aquí en Ribadumia pásanos isto e na televisión. Deixámolo aquí, pero deixolle a última reflexión do que queira decir do que lle preguntei ou do que non lle preguntei o día de hoxe, e logo volveremos a outra ocasión. No, seguro que vamos a ter máis ocasións de estar aquí, pero dende logo pois creo que é un momento fundamental para a nosa comunidade autónoma e tamén para Vila García. Eu pediríalle tamén a xente nestas eleccións, non se pode pedir o voto todavía porque é campaña electoral, pero no momento no que fagamos a reflexión que foi bo para a cidade, cales son os investimentos que se fixo por parte da Xunta de Galicia na nosa cidade e que é necesario cambiar esa tendencia, porque Vila García merece pois investimentos por parte da comunidade autónoma. Foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Hasta unha vindeira ocasión, moitas gracias e bo fitur. Nada, trataremos de levar a Madrid o mellor de Vila García, o mellor do Salnés. Ali temos o mellor destacamento máis grande de todos os medios de comunicación, que son os compañeros desta casa, que están ali para reflexarnos todo o que se van as propostas e os proxectos que se van a presentar ali. Un placer, moitas gracias, boa noite. Bo viaxe. Volvemos dentro de un instantiño cos copatrocinadores e non o perdan, será hasta ahora mismo. Programa ofrecido por En Smith creamos espacios de vida donde cada milímetro está diseñado especialmente para ti, para que disfrutes por fin de tu hogar, cada día. Home Smith Home. Smith, porque tú no eres como los demás. Especialistas en cocinas a tu medida. Rúa Asturias 6, Vila García.
A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Pois xa estamos de novo con todos vostedes, continuamos nesta edición de Falemos e temos o placer de analizar un dos sectores máis importantes que temos na comunidade galega, que é o sector das industrias do metal, co seu presidente, co seu secretario xeral, que é Enrique Mallón, secretario xeral de ASIME, e ASIME é a Asociación de Industrias do Metal e as Tecnoloxías Asociadas de Galicia. Señor Mallón, moi boas noites, benvido, como estamos? Hola, boas noites, gracias. Facía algún tempo, Sí, algún ano, pero bueno, sempre estamos conectados. Eso foi polo virus. No. Eso foi polo... Andamos todos moi liados, pero bueno, sempre un placer vir aquí, como sabes, sempre acepto, encantado. ¿No? A industria do metal en Galicia ten moito peso, non? He falado dun 20% máis ou menos, pero poñalle números ás industrias, poñalle números aos traballadores que están neste sector. Pois actualmente exactamente o 20%, chegamos a ser algún ano o 21%, pero hoxe día do PIB galego, é dicir, creo que é moito decir, non? Porque non podemos esquecer que o sector metal galego é un sector pois moi amplio, non? Que van desde industrias do naval, industrias de automoción, aeronáuticas, grandes estruturas metálicas, fabricantes de maquinarias, ascensores, é moi multiactividade, pero ten o nexo común pois de todo o que é o traballo sobre o metal e as tecnoloxías asociadas que citabas antes, que cada vez están pois máis dentro do noso sector, non? Con tecnoloxías sobre todo que permiten fabricar máis e mellor, non? En relación co número de traballadores, actualmente somos uns 57.000 traballadores en Galicia, estamos a falar do 38% do emprego industrial da nosa comunidade e, como sempre nos gusta decir a nós, creemos que somos a espiña dorsal da industria galega, non? Porque as nosas empresas traballan pois para a madeira, para a carne, para a alimentación, para o granito, facendo maquinaria, facendo equipos, instalacións, etc. Por lo tanto, sector relevante que moitas veces é un bo termómetro para ver como vai a industria en xeral. Claro, sin duda. Que diagnóstico fai de todo o sector do metal? Cal sería o diagnóstico para, non para a xente especializada, senón para o resto da audiencia, que poidamos entender un pouquiño mellor a situación? Sí. Bueno, hoxe en día hai fortalezas, eu diría que a máis clara é a carga de traballo que existe, que é unha carga de traballo elevada, pola súa propia dinámica, é dicir, cada vez temos máis cota de mercado a nivel mundial, pero si é certo que tamén pois hai uns problemas ou unhas eivas relevantes, como é, por exemplo, a falta de persoal cualificado, o cal tamén provoca que as empresas teñan os seus recursos moito máis ocupados, non? É dicir, realmente hoxe en día no sector metal galego podemos estar a falar dun dato casi histórico que é unha ocupación do 95% das capacidades humanas, técnicas, fabriles do noso sector, non? Pero xa digo, tampouco hai que dormirse nos laureis, por qué? Porque en parte tamén ven dado porque temos menos persoas que hai anos, non? Nos queríamos ter pois máis persoal cualificado, pero obviamente un sector que precisa dunha formación, dunha experiencia e, bueno, e tamén obviamente de ganas de meterse nel, non? Pero o día non se boa, pero con eivas como pode ser a formación, a escasez de persoas. Claro, co paro que ten o país, como pode haber falta a súa vez de man de obra? É por a especialización, pola alta especialización? Que pasa aquí? Donde están os centros de formación, as FPs, etc, etc, etc? Bueno, eu penso que realmente podo asegurar que hai varias razóns, non, para chegar a esta situación. Unha delas, pois, é tamén a natalidade, non? Non podemos esquecer que nas últimas décadas estamos, pois, a ver o impacto dese, pois, baby boom que xa
tuvo o seu, digamos, momento, pero agora, pois, bueno, os xóvenes que naceron nos últimos anos son bastantes menos que hai tempo, non? Despois, por outro lado, pois tamén nós somos moitas veces críticos e autocríticos, pois coa formación que impulsamos, non? A veces ben sexa desde as administracións públicas ou dende as propias empresas, e tamén os traballadores ou alumnos que teñan ganas de meterse, pois non chegamos a casar dun xeito pois axeitado a demanda pois coa oferta, non? Por outro lado, facendo tamén de novo autocrítica, creo que nós, dende as empresas, as organizacións empresariais, teríamos que facer pois un máis marketing didáctico, digamos, pedagóxico do que o noso sector, non? Hai todavía moita xente en Galicia, en España, que cree que o sector metal pois é un sector pois coa grasa, co aceite, co risco permanente e tal, e iso pasou a historia en gran medida, pois por sorte, non? Hoxe en día estamos a falar de empresas de automoción, de aeronáutica, de extrusión de aluminio, de grandes estruturas, onde hai seguridade industrial, onde hai unhas retribucións que son as máis altas de calquer sector, son datos dos convenios colectivos, non o invento eu, por moito que se diga por aí a veces, son datos públicos. E a pesar das manifestacións que hubo ano pasado, non? Claro, bueno, cada un aí defende o seu, independentemente que houbo cousas que a nos disgustaron. Pero había subidas salariais dun 6 e pico por cento, non? Sen dúbida, xa digo, as mellores retribucións de calquer sector. Como son datos públicos, calquera busca na rede e ve que os convenios sectoriais do metal teñen as retribucións de media as máis altas, non? Polo tanto, non é un problema de retribución como a veces di algún sindicato, non? Realmente aquí o problema, xa digo, é de captar xente, de explicar o que o sector, de ter claro que entras nun sector que che garante a túa vida profesional, se queres aprender un oficio, e que xa digo, con unhas moi boas condicións, pero a veces queda aí na retina ou na mente un pouco que isto é un sector do século XIX, estamos no século XXI, avanzouse moito, por sorte, e xa digo, hoxe en día invitamos os xóvenes e os non tan xóvenes, a xente que se queira reciclar, que se forme, que se prepare, e que veña para o noso sector, que é un sector con moitísima capacidade hoxe en día. Que non se cobre, ou se cobre en parte de man de fora? Bueno, estamos intentando agora traer persoal cualificado de distintos países, sobre todo de Hispanoamérica. Retornados ou fillos de? Sí, que teñan vínculos, sobre todo, mellor con Galicia, non? Porque eso nos facilita, hai algún apoio a través, sí, hai algún apoio a través da Xunta de Galicia co programa Retorna, despois tamén a efectos, como ben dís, da integración, non? A nivel cultural é máis sinxelo, pero bueno, se non ten vínculos con Galicia, a lo menos vai a falar sempre o noso idioma, non? Vai a ter unhas costumes moi parecidas, a integración é máis rápida, pero bueno, tamén aí non podo negar que a veces temos que facer pois unha selección bastante pormenorizada, porque a veces pois hai algún candidato que teño esta experiencia, este coñecemento, pois hai que avaliálo adecuadamente, non? Ou axudar a formar a SIME, ou as empresas fan, digamos que formación, ou a formación continuada, ou a formación para novos, para poder integrar a nova xente que teña certa experiencia? No noso sector, sobre todo, a impulsamos dende a SIME, non? Dende a organización empresarial, non? Estamos en toda Galicia, con 7 centros, e aí intentamos, pois, nos poder dar esa formación, a veces con recursos propios, a veces con recursos públicos, non? Temos moita colaboración tanto coa Xunta de Galicia, ca Consellería de Emprego, como tamén co Ministerio de Educación, e aí intentamos que eses fondos cheguen ás empresas, cheguen ás persoas, e se poida formar xente. Pero si é certo, gustaríame deixar claro que a pesares de que é un sector que exixe cualificación, sobre todo hoxe en día o que demandamos é actitude, non? Ter unha actitude de aprendizaxe, de querer... Actitude, sí, pero a actitude é moi importante. Moi importante, non? Sempre o foi, pero hoxe en día se cabe máis, non? É dicir, hai que saber que entras nun sector que é exixente, pero que, como digo, por outra banda ten moitísimas cousas positivas, como son as retribucións, como son a carreira profesional e outras. E hoxe en día hai carga de traballo, dende hai anos, e prevemos que a lo menos vamos a ter uns anos máis con alta carga de traballo. A futuro xa veremos, non? Como vai. Sin embargo, un dos sectores posiblemente menos coñecidos é o aeroespecial. Onde está Galicia? Como describe o posicionamento que temos en Galicia? Bueno, pois eu diría que estamos mellorando progresivamente, porque nos non podemos esquecer
que ata hai máis ou menos 10 anos só tiñamos 4 empresas aeronáuticas en Galicia, aeroespaciais, hoxe en día son máis de 45, xa 46, as que temos, que se desdobra en Galicia, en España en xeral, pero en Galicia, en dúas áreas moi claras, non? Por un lado, a industria de non tripulados, de drones, digamos, a nivel xeral, e por outro lado, a aviación comercial, non? Os avións nos que voamos habitualmente ou incluso de defensa, sí, de carga e de defensa tamén, non? Aí son dúas áreas moi diferenciadas, a maior parte do emprego está na fabricación de elementos para as aeronaves tradicionais, digamos nun 70%, pero hai un 30% de emprego que xa está en non tripulados, onde ten moito que ver pois a Xunta de Galicia a súa aposta ao redor do polo aeroespacial de Rozas, en Lugo, pero que esas actuacións derivan en beneficio de toda Galicia, en Vigo, en Coruña, aquí no Salnés, no Barbanza, é dicir, hai empresas de todos lados, universidades, centros tecnolóxicos, e creemos que todavía podemos mellorar moito máis, medrar máis, pero Galicia hai anos realmente non era coñecida en nada polo tema aeronáutico e aeroespacial, a pesares de ter 4 ou 5 empresas nese eido, e hoxe en día, despois de Cataluña, despois da Comunidade de Madrid, País Vasco, xa Galicia está aí ben posicionada, non? E ademais aquí xogan as primeiras compañías do mundo, non? É dicir, que xogamos en Champions porque están o Real Madrid ou Barcelona do aeroespacial, non? Exactamente, aí imos traendos pouco a pouco, aquí temos habitualmente a Boeing e a Airbus, por exemplo, a Babco, a Indra, que están, como digo, ao redor dese polo de non tripulados, pero tamén ao redor da aviación comercial, porque temos empresas como Delta Vigo, como Tingal, etcétera, como Tun Eureka, que están traballando tamén en aeronáutica máis, como digo, comercial, de pezas, de componentes, e imos crecendo, non? Aí, realmente, dende o Consorcio Aeronáutico Galego, que me toca, como sabe, ser presidente tamén, pois estamos lanzando actuacións, sobre todo internacionais, sobre todo tamén para facer estudios e informes técnicos e científicos que se poidan ler en todo o mundo, para que se poida ver tamén que aquí en Galicia hai coñecemento, non, aeroespacial. E o aumento de drones en Galicia é espectacular, non? Porque os datos é que en apenas 3 anos Galicia pasou de ter registrados 300, casi 400 operadores a ter máis de 5.000. É impresionante, está pasando en Galicia, está pasando en toda España, aquí probablemente con un pulo importante por este polo aeroespacial de Rozas, a xente xoven pois gustalle moito o mundo tamén dos drones, e o que se está traballando sobre todo é nas vantaxas e nos usos que llevamos a dar pois a estes non tripulados, non? Fálase de posibles aerotaxis no futuro, que seguro que sí se vai a facer, tamén de temas de logística, de paquetería, de envíos determinados, búsqueda e rescate de persoas, control de fronteiras, extinción de incendios, bueno, riscos derivados ou efectos derivados de catástrofes naturais, é dicir, ten moitas aplicacións, e aí ahora que temos tamén é que regular o espacio aéreo. E vídeo e fotografía, que eso é... Vídeo, fotografía, exactamente, imaxe, e aí xa dende aí bastantes anos, non? Sí. Realmente as aplicacións son múltiples, non? Claro, aí estamos. E que pasa cas novas tecnoloxías? Que pasa con... Que pasa coa eólica mariña? Donde estamos? Cal é o interés? E como explica isto? Como estamos? Bueno, realmente en eólica mariña nos estamos traballando dende hai máis dunha década, somos uns dos líderes mundiais en Galicia en xeral na construción de elementos para parques eólicos mariños. Os parques eólicos mariños de vanguarda a nivel mundial levan todos componentes galegos, especialmente fabricados en toda Galicia, pero en concreto no polo de Ferrol en gran medida, tamén en Vigo, tamén aquí na comarca de Salnés, Barbanza, hai varias empresas que están implicadas, tamén na zona de Lugo, é dicir, está moi expandido por Galicia a fabricación de componentes. Agora o que queremos é dar un paso máis e intentar tamén que se poidan implantar parques eólicos mariños preto das costas galegas, alá onde sexa factible, onde sexa posible, non? De feito, temos un observatorio galego de eólica mariña que está coordinado pola Xunta de Galicia, e por unha banda estamos a industria, representada por Asime, e por outro lado están as cofradías de pescadores de toda Galicia, non? As principais. Aí hai debate, aí dialógase abertamente, e nos, dende Asime, dende a industria, sempre deixamos claro que non imos defender unha implantación de eólica mariña que perxudique dun xeito serio
a unha actividade tan esencial para Galicia como é a pesca. Outra cousa é ver o nivel de impacto, non? Obviamente, se se perden 2 empregos na pesca tradicional e se ganan 500 na industria, pois lógicamente sí imos a defender, pois obviamente un impacto máis beneficioso, non? Pero obviamente sempre tendo moi en conta que para nós a actividade pesqueira, por exemplo, que é a máis relevante, é absolutamente fundamental, como non vai a ser fundamental. E hai que facerlo compatible, non? Exactamente, é posible, porque sabemos que é posible, non? A veces algunha confraría dinos que Galicia é especial, é moi singular respecto a outros países, sabémolo, por eso debemos traballar. Entón, neste observatorio, cando ven un promotor a contar que quere facer, se lle pregunta, tanto dende o punto de vista da pesca como da industria, non? E, dende logo, vai a ter que pasar por unha serie de subastas que empezarán este ano e que nadie vai a validar instalar un parque eólico mariño onde exista un gran impacto ou un impacto relevante para a pesca, non os primeiros, non fai falta xa nin que chegue ás confrarías. Como se define eso? Como marco regulatorio dos plans de ordenación do espacio marítimo? Exactamente, os POEN, non? En sigla son os POEN, que son como os plans de ordenación municipal a nivel urbanístico, pois nesto no mar, non? Que che din aquí podes, aquí no tal. Hai unhas zonas en Galicia, nos creemos que non son moitas, menos das que nos gustaría nun principio, pero sí hai que recoñecer que de toda a eólica mariña que se vai poder implantar en España, o 45% vai estar en Galicia, non? Entón hai que ver o océano e os ventos, eso, e digamos que as ondas, as olas favorecen esa historia, non? Claro, nós temos un recurso eólico mariño boísimo en Galicia, igual que o teñen, por exemplo, en Canarias, tamén en Portugal, algo no levante español, pero Galicia é dos mellores recursos, hai que aproveitalos, ten que quedarse no territorio riqueza, o que chamemos sempre a pegada industrial, é dicir, que haxa pegada industrial aquí, e para iso estamos todos, non? Estará o goberno autonómico, estarán as organizacións empresariais, as confrarías, os sindicatos, todo o mundo, pois reivindicando que Galicia, xa que é unha potencia, aproveite pois o beneficio de ser esa potencia e que se quede no territorio que se teña que quedar, é dicir, o maior beneficio posible. De momento falamos de expectativas, non? E de oportunidades de negocio, de creación de emprego, porque eso ten mantenimiento, non só ten a fabricación, ten o mantenimiento e tamén ten que esa enerxía queda aquí e logo hai que vendela, distribuíla, non? Exactamente. Entón eu penso que ser tan exixentes, hai que ser exixentes con que o impacto sexa o menor posible, igual que se fai unha pista ou se fai unha ponte ou un edificio en algún lado, exactamente. Hai que ser, pero onde vai a estar realmente a chave de todo para nós é como nos imos a aproveitar os galegos no bo sentido de iso que imos a xerar, é dicir, e vais a xerar enerxía aquí, enerxía verde, enerxía rentable, onde van quedar os beneficios, como se trasladan á industria, á sociedade, á cidadanía, a Galicia e a toda España, non? Pero aí penso que... E de aquí tamén surxirá tecnoloxía punteira que logo se podrá exportar? Exactamente, é o que estamos a facer, sobre todo no que se está fabricando aquí, que son casi todos os componentes. Digo, facemos casi todo, non todo. É dicir, non todo digo en volume, non? En volume, pero hoxe en día podemos estar falando de que Galicia, para os parques que están en Europa, podemos estar fabricando como 60% de todo, de todo o que se fai. É dicir, hai gran potencial, gran coñecemento, sobre todo de eólica mariña flotante, que non vai anclada no chan, no leito mariño que é o que nos queremos e o que procede en Galicia, porque ten unha caída a plataforma continental moi grande, non? Alónxaste un pouquiño da costa, sí, en Galicia hai profundidade, entón aí vai a ser flotante e aí temos xa tecnoloxía aprobada. O que temos que intentar é que eses investidores que queren vir a Galicia, bueno, pois non os cansemos, é dicir, hai que recibilos ben, como se recibe sempre a un investidor, e obviamente poñer as cautelas e as medidas oportunas para que o beneficio sobre todo se quede para nós, para os galegos, para os españois, para quen corresponda, non? Como están os PERTES? Aquí entran dentro proxectos desto, dentro dos PERTES, con axudas da UE, como está o sector privado, como están as grandes operadores? A ver, agora hasta onde pode contar? Estamos nun momento especial, non? Un momento de eleccións, un momento de que as mensaxes que se dan se poden interpretar dun xeito ou do outro. A verdade é que os PERTES, España estivo moi ben posicionada á hora de captar fondos de Europa, están aí os datos, pero outra cosa é como se trasladan sobre todo ás PEMES, non? As pequenas e medianas empresas. Nos aí, si fomos críticos nos últimos meses, sobre todo pedindo
que sexa máis permeable, é dicir, que as administracións públicas, neste caso o Goberno de España, faga todos os esforzos posibles para que chegue ás PEMES eses fondos de PERTES, que sempre recaen en gran medida pois nas grandes multinacionais, pero que tamén cheguen ás pequenas e medianas empresas, non? Empresas tractoras, pero tamén pequenas e medianas empresas. E, bueno, obviamente é mellorable o que é a permeabilidade. Si é certo que non nos reunimos habitualmente con representantes do Goberno de España e nos trasladan a súa vocación absolutamente determinante de que cheguen ás PEMES, non? Por lo tanto, eu creo que este ano 2024 é absolutamente determinante e chave para ver se hai éxito ou non na obtención deses fondos por parte das PEMES galegas e españolas. A Xunta de Galicia tamén quere participar pois, nesa xestión, en esa canalización. Nos o que pedimos dentro das empresas é que haxa boa comunicación entre as administracións públicas e que realmente se poida decir, ao rematar este período, que Galicia se aproveitou, España tamén, na xusta medida deses fondos de recuperación e transición que se habilitaron dende Europa, non? Xa digo, creo que todavía queda moito por traballar para que haxa éxito, non? Que nos pode contar das opcións, dos proxectos e das posibilidades do hidróxeno verde para Galicia? Bueno, pois aí nós temos un grupo industrial de hidróxeno verde, as nosas empresas serán as chamadas a fabricar eses componentes elementos de almacenaxe do hidróxeno verde, de canalización. Creouse en Galicia unha alianza industrial tamén coa Xunta de Galicia con distintos clústeres, asociacións, centros tecnolóxicos. Dende logo, nós temos moita agua, temos moitos recursos para ser unha potencia en hidróxeno, pero hai que dar pasos axeitados. Sabemos que nas últimos meses houve unha nova que non foi boa de inicio, que realmente pois, nese canal principal de hidróxeno en toda a península Galicia parece que se queda fora nun primeiro termo. A Xunta de Galicia pois, reclamou a participación de Galicia nese canal fundamental. Nós tamén, obviamente, como empresas, o Goberno de España di que non está todavía todo dito, que se poderá ver. Enagás di que sí vai a apostar por a canalización en Galicia, especialmente Guitiriz, Zamora, por aí. E, bueno, nós o que creemos que sería un pecado salvaxe, digamos, que Galicia se quede fora dunha canalización dun vector tan relevante como o hidróxeno. Estamos empezando, as empresas máis punteiras aínda están pois, estudiando todas as ventaxas e os sistemas de almacenaxe. Sobre todo, en Galicia hai 3-4 proxectos relevantes, pero o hidróxeno ten que ser un vector para todo o mundo. Por lo tanto, etapa inicial todavía, pero Galicia está na parrilla de salida en primeiro lugar, igual que ca eólica mariña. O tema é facer as cousas ben. Expectante. Expectante, con moitísimas capacidades para facelo ben. Temos coñecemento, temos empresas, temos industria e temos recurso, non? Igual que na eólica mariña. Entón, agora hai que facer as cousas ben, con cabeciña, pero tamén sabendo que outros están correndo. Nós non sei se corremos moito ou pouco, os demais corren moito. Seguro que sí, porque ademais son vos previsores. Cada 2 anos hai a feira Mindtech. Sí. Xuño do ano que ven será capital polo Vigo, Galicia será a capital do mundo do metal? Pois sí, do mundo do metal e as tecnoloxías asociadas, sobre todo esta feira Mindtech, Metal Industry and Technologies. International Trade Fair ten como característica especial que quere ser a feira referente industrial do polo ibérico, de todo o que é pois, España, Galicia, Portugal. Creemos que o imos a acadar, dende logo esta será xa a 4ª edición, bueno, realmente hai moita xente que sabe que aquí hai moita industria, moito coñecemento, especialmente no sector do metal e todos os anexos que ten. Portugal está apostando claramente por esta feira, é o país que máis expositores trae despois de España, tamén México, Colombia, trouxeron moito nos últimos anos, o propio Xapón. Bueno, esperamos en xuño de 2025, que non queda nada, ano e medio, pouquiño, pois que sexa realmente un éxito, rachar pois o récord que temos en 235 empresas expositoras, queremos superalos, bueno, agardamos que isto sexa pois unha feira máis para Galicia, que supoña pois medrar, non? Medrar, igual que se fai coa feira conxelar, por exemplo, no campo do conxelado e a alimentación. Con que lle gustaría rematar esta edición de Falemos hoxe para a audiencia de Canarias Baixas? Deixe unha mensaxe, as expectativas para o ano 24, o que queira, como resumo, o que queira.
Pois eu diría que Galicia ten tecnoloxía, ten coñecemento, ten persoas, ten unha gran cultura industrial que non podemos perder, temos que medrar, non decrecer, e creemos que hai unha gran oportunidade para a xente xoven, tamén para que non sea tan xoven para reciclarse, que veñan ao sector do metal galego, que hai moitas empresas desexando contratar, hai que ter solo, sobre todo, non só, pero sobre todo, actitude, porque a aprendizaxe podese dar na propia empresa, e hai moito futuro, eu diría, para décadas no sector metal galego se facemos as cousas ben. Enrique Mallón, que se cumplan esas expectativas, esos desexos. Foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Hasta unha próxima ocasión. Moi ben, pois moitas gracias, seguimos en contacto. Moitas gracias e boas noites a todos vostedes. Non se vayan, dentro de un instantiño recibimos a José Luis Vilanova, presidente da Federación de Empresarios da Comarca de Arousa, empresario, amigo, que nos ven a analizar un pouco a situación, o contexto socioeconómico que nos toca de vivir para as empresas, os autónomos, etc. Non o perdan, dentro de un instantiño volvemos hasta ahora mismo. Programa ofrecido por Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, Xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato Albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Schmidt, porque tú no eres como los demás. Especialistas en cocinas a tu medida. Rúa Asturias 6, Vila García. De novo, continuamos con todos vostedes nesta edición de Falemos, nesta edición de unha feira tan importante que se está celebrando en Madrid, pero que é tan importante para esta zona como é Fitur, que afecta ao sector turístico. E este é o turno para o análisis con un empresario que, aparte, é presidente da Federación de Empresarios da Comarca de Arousa, un veciño desta zona, de Meis e de Ribadumia, que é o presidente José Luis Vilanova. Benvido, moi boa noite, como estamos? Moi boa noite, un placer estar aquí en Telesalnés un ano máis. É un placer, e sabe que somos vellos coñecidos e amigos, e tamén pola audiencia desta casa. Dende o punto de vista de economista, de empresario, de presidente dunha federación de empresarios desta comarca, como analiza? Cal é o diagnóstico que fai do ano 23 que nos acaba de deixar? Bueno, máis que o ano 23, estuve ollando un pouco algúns datos anteriores, porque, bueno, este programa comprometido co territorio fai anos que ven desengranando un pouco a situación da comarca, non? Estaba vendo que no 2008 había 3.000 autónomos máis na comarca, non? O sea, 15 anos despois temos 3.000 autónomos menos. Detrás do autónomo hai unha actividade económica, hai unha empresa que pode exportar, hai unha empresa que pode xerar emprego e riqueza, non?
Entón, desde ese punto de vista, desgraciadamente, pois non melloramos, non? Non vamos a analizar aquí cada un dos problemas por que se dá esa circunstancia, pero sí que nos preocupa, sobre todo, porque digo, por o dinamismo mercantil dunha zona, non? Quizá nos últimos anos non haixa un proxecto tractor que sexa capaz de atraer empresas, quizá algún certo liderazgo político. Eso sí que me preocupa, porque eso venga a determinar que comparativamente a nosa comarca con respecto a outras, pois estáse quedando aí un poquinho máis, dixéramos, lenta. Sí, un poquinho máis lenta. Xa comentamos en moitas ocasións, por eso digo que fai tempo que non estamos en un programa deste tipo, pero os problemas que temos hoxe en día son os que casi comentamos fai 10 anos atrás, non? Esa falta de liderazgo. Falábamos fai tempo dun problema de infraestructuras, un problema de inversións públicas, tamén de atraer empresas do sector privado, non? Eu recordo, fai 20 anos xa, que había un proxecto paraense de papel tisú hoxe, de pechar o ciclo, non? Anos máis tarde, pois ese proxecto, en lugar de estar na nosa comarca, ademais é un proxecto que totalmente sin ningún tipo de problema medioambiental, pois vaise ás Pontes, non? Que significa iso? Que hai unha persoa que está ali, pois está atraendo inversións, tamén Altri. Entón, nestes últimos anos, dos alcaldes da comarca non vin que fixeran esa atracción para que se instalase aquí, sendo da mesma comarca, non? Falta liderazgo político e empresarial para atraer sinerxias, grandes proxectos. Iso é o que estamos a comentar. Falta ese liderazgo político. Me dame pena, porque é na miña comarca e me gustaría que fora distinto, non? Por iso anunciábamos antes e comentábamos a falta esos 3.000 autónomos menos. E ence que hai partidos políticos que queren que se vaya. Claro, o sea, que peche, por eso. Pero esta nova planta sería tremendamente positiva, porque non é nada nociva, sino todo o contrario, non? Pero non vin a ningún alcalde que invitase a esa empresa a dicir, oye, aquí está o noso concello para instalarse aquí, non? Eso preocúpame. Que leva consigo todo isto? Que nos indicadores, o Instituto Nacional de Estadística, que vemos, desgraciadamente, a comarca do Salnés non está, todos os seus concellos, entre os 20 concellos máis ricos de Galicia. O sea, que leva consigo esa falta de dinamismo, esa falta de liderazgo, esa falta de proxectos tractores que se instalen na comarca? Que ao final, pois a renta da sociedade baixa. E xa digo, ningún dos concellos do Salnés está entre os 20 primeiros, xa non digo do Estado español, sino de Galicia. E iso é preocupante. Hai que exceptuar dous sectores que antes comentabas, non? O sector vitivinícola e o sector turístico, que gracias a esos dous sectores podemos, máis ou menos, salvar un pouco a situación, pero non son suficientes como para poder elevar a renta da comunidade do Salnés, non? Todo é complementario. Aquí, o que entendo de vostede é que non é que non estemos ben, é que debemos de mellorar, non? Hai que mellorar comparativamente. Cando digo, pois Argentina fai 80 anos era a quinta ou a sexta potencia mundial, hoxe está no 144, e cando estuve o ano pasado ali, había xente conectada a YouTube, o sea que evoluciona, todo o mundo evoluciona, pero o que hai que evolucionar é comparativamente, non? E dentro de Galicia, dentro de España, a nosa comarca, pois... A pesar de, todavía nos falta. Bueno, eu creo que perdemos unha década, uns anos, porque xa digo, todo o que estamos a falar agora, todo o que estou dicindo aquí, cando tuve o placer de ser invitado a esta casa, fai 10, 15 anos, estes datos son do 2008, pois xa tiñamos esos problemas. Perdemos todo este tempo, desgraciadamente, en poder atallar os problemas e poñer en valor a comarca, que é unha comarca que ten unha situación fantástica.
Eso dentro de Galicia, non? Porque hai outros problemas que son máis globales e que tamén temos que atacar, non? Para os autónomos hai uns problemas que son lastre, unha mochila moi pesada, como poida ser, lóxicamente, pois os costes enerxéticos, a luz, a enerxía, a gasolina para moverse, lóxicamente, para o transporte, a AP9, que para aquí é unha arteria fundamental para ir a Santiago, ir a Vigo, a Pontevedra, etc. etc. Os impostos, os IBIs, os seguros, os gastos administrativos que necesita unha pequena empresa, un pequeno autónomo. Os suministros, na localización que nos estamos, subir hacia o norte ou baixar hacia o sur, incluye sempre unha peaxe á mobilidade, non? Cando xa todo o Estado español expira, todas as autoestradas do Estado español expiraron ou están expirando, xa lles queda nada, nós temos un lastre dentro de Galicia, sobre todo a comunidade galega, pero dentro de Galicia a comarca do Salnés moito peor, porque realmente si instalas unha empresa en Vigo ou se instalas unha empresa en Arteixo ou na Plisán, pois podes ir hacia Madrid gratuitamente. Aquí non. Eso, hoxe en día que as empresas compiten globalmente, hai que optimizar. Entón, estamos a falar de que moitas empresas se van para o norte de Portugal. Por que se van para o norte de Portugal? Porque, bueno, pues, os suministros son máis baratos, as cotizacións son máis baratas. Entonces, ao final, nun mundo globalizado, pois, eu implanto unha manufactura en un sitio determinado sempre e cuando sea máis competitivo. O problema é a competitividade. Entonces, en estes momentos, Galicia ten un problema, e a nosa zona máis dentro de Galicia, porque digo que estamos no centro de costes de suministros e costes á mobilidade que outras zonas de España non teñen, eso que nós estamos no Finisterre, que outras zonas de España non, para implantar empresas manufactureras é un problema. Iso leva consigo que xa digo, sumada as cotizacións, por suposto... Os salarios, as subidas, o salario mínimo interprofesional, os costes que ten que pagar a empresa máis nas cotizacións dos traballadores... Iso tamén é un problema de competitividade. Claro. Hai países que non teñen o salario mínimo. Eu o que quero é que os meus empregados teñan o maior soldo posible, pero tamén como ten que ser a empresa competitiva. Entonces, hai que xogar con eso. Quizá eu quero pagar máis, o empregado quere pagar máis, pero que nos baixen as cotizacións sociais para poder pagar máis aos nosos empregados, non? Entón, hai un... Ou contratar máis xente... Hai un... O coste moi alto, pois en vez de ter 3, tes 2. O problema é a competitividade. Temos que ser competitivos porque hoxe xogamos nun mercado global. Entón, xa digo, se os suministros son caros, se o peaxe a mobilidade é cara, se as cotizacións son caras, se ao final os sueldos, pois, oye, pois, temos que subilos ao marxen de que factures máis ou menos. Entón, ao final, pois, bueno, fai menos competitiva a empresa, non? E dai os datos que vimos a falar antes, non? Que hai menos empresarios na comarca, hai menos autónomos. Hai risco, hai incertidumbre para investimentos, hai políticas que fomentan esa incertidumbre. Me refiro, por exemplo, a lei de costas. Tiñemos a semana pasada aquí o presidente de AGADE, que é da Asociación Galega de Empresas Depuradoras de Moluscos, e están, lóxicamente, moi preocupados, e hai parón nos investimentos en novas instalacións, pero tamén en ampliacións ou modernizacións. Porque se me teño que ir, é un pouco como lle pasaba a ENCE. Se me teño que ir, freno. En plan global, Antonio, e os nosos ouvintes teñen que velo, que temos que xogar coas mesmas cartas. Hai que ter igualdade. Se unhas comunidades teñen unhas competencias con respecto a costas e non as temos, pois, ao final temos un perxuicio a nivel local. Eu o que digo é que hai que tratar a todas as comunidades, que é o que realmente estamos en estos momentos a ver como empresarios, seguridade xurídica, estamos a ver igualdade según en que territorio te poidas ubicar, de oportunidades. Eso sí que me preocupa. O sea, a independencia do Poder Xudicial é importante, a igualdade entre diferentes comunidades do Estado é importante. Se hai competencias por outras comunidades que teñen esas competencias, debemos ter tamén en Galicia, non? Porque nós
que mellor que nós para saber un pouco as necesidades que ten o sector, para poder axudar o sector, non? Entón, iso que me preocupa a nivel global. Temos uns problemas a nivel autonómico, pero a nivel global, sobre todo, a seguridade xurídica e, sobre todo, a igualdade dos diferentes habitantes deste país coas súas comunidades autónomas, pero que é España. Entón, eu creo que aí é en donde temos que seguir traballando. Eu sempre falín de igualdade, ahora está moi de moda, pero sempre falín da igualdade vivas donde vivas. Dereitos e obligacións. Dereitos e obligacións, despois pode haber algúns marxes correctores, según que cuestións, pero sí que temos que ter as mesmas obligacións e dereitos, e por eso estou sempre reivindicando o término de igualdade dentro do que é o Estado español. Claro, porque na globalización tamén nos afecta o que está pasando no canal de Suez, non? Porque se hai problemas, vai haber retrasos nas entregas dos produtos, vai haber costes. Bueno, a coyuntura xeopolítica mundial é complicada, con dúas guerras aí, entón son cousas que esperemos que en un futuro próximo se podan ir solucionando, non? Eso tamén ten a súa problemática para o conxunto do sector mercantinos ou da zona, senón tamén de todo o Estado, non? É un problema grave, pero bueno, ao marxen dese tema que esperemos que nun futuro próximo se poda ir solventando, xa digo, dentro do Estado español temos que, non só do Estado español, sino eu vou máis alá, da Unión Europea, non? Cando falaba de xogar coas mesmas cartas, e aquí a veces fálase por parte das institucións, oye, pois que temos que igualar porque a Unión Europea non lo pide, bueno, pero igualar a nivel fiscal, a nivel laboral. Eu que quero que o autónomo teña os mesmos dereitos e obligacións que un francés, un alemán, un holandés. Claro que quero xogar con esas mesmas cartas porque estou competindo nun mercado único. Entonces, a nivel autónomo, temos que intentar, isto sí que é unha mensaxe para o Goberno de España, que todos, dentro dese marco, teñamos as mesmas obligacións. Non pode ser que un autónomo español este cotizando o doble que un holandés, ou o triple, ou que outras zonas que son ademais países cunha renta que teñen unha renta superior, ¿no? Ou dentro das propias comunidades autónomas, ¿no? Que haxa tantas diferencias como se están poñendo ahora de moda. Non tanto nas cotizacións, sí, pero sí en outras cuestións, ¿no? Claro. Sí, a veces falase, no, é que hai que aprobar un estatuto novo. Bueno, independientemente de aprobar un estatuto novo ou non, as competencias, eu creo que non debe de haber diferencias entre os que vivimos en España, non? Se as pedimos para Europa, se non as temos, se as dividimos en España... Se estamos un proxecto único europeo e despois aquí pois estamos profundizando cada unha miñaleira, eso é malo. Profundizando nas desigualdades, sí que é un problema de competitividade. Aquí as administracións sí deberán de ser máis favorecedoras, menos burocráticas e máis favorecedoras do papeleo, da situación para favorecer o emprendemento, non? Bueno, aí podemos levámoslo pedindo desde moitos anos. Podemos entrar en outro debate, non? Bueno, estaba falando o alcalde de Vilagarcía fai un rato sobre a mancomunidade. Bueno, pois aquí temos unha administración local, temos mancomunidade, temos provincial, temos autonómica, temos estatal, temos europea. Claro, decir, hai que eliminar burocracia, sí, pero con tanta burocracia, con tantos entes, con tantas administracións local, provincial, mancomunal, cabildo, área metropolitana, autonomía, e que, claro, temos, hai que acometer unha reforma en ese sentido, intentar adelgazar a administración do Estado. Se adelgazamos a administración do Estado, pois habrá menos burocracia e seremos máis competitivos porque tenemos que pagar menos impostos, non? Iso eu creo que hai que telo en conta, non? Non se está tratando. Xa digo, hemos aumentado o número de entes sin eliminar ningún nos últimos 40 anos, non? Claro. Ningún que xa viña anterior, non? Claro. Incluso que non estou en contra da mancomunidade, si creo que a veces a mancomunidade pode ser un ente que pode ser beneficioso, pero ao mellor pois hai que ver unha fusión de concellos en un futuro próximo, hai que ver que entes, que institucións pois son necesarias ou non, porque claro, isto cómenos, veíamos ou leíamos hoxe na prensa ou onte que afloraron 400.000 empregados públicos. Digo, bueno, isto como pode ser, non? Bueno, pois claro, esos seguramente estarán en esos diferentes entes, local, mancomunidade, cabildos, autonómicos, nos diferentes entes públicos que temos,
pois acaban de que aflorar non son funcionarios, pero que sí cobran do erario público, que iso que fai que ao final, pois iso, as empresas teñan que pagar máis cotizacións, máis impostos para poder manter toda esa estructura, non? Hai que acometer esa reforma, pero dame a impresión de que estamos imos polo camiño contrario a día de hoxe. Como ve esta problemática de que, a pesar do paro que temos, falta man de obra? Man de obra especializada, man de obra na hostelería. Hai menos empresas e temos menos asalariados privados que antes todavía da pandemia, o cual significa que, claro, acabase de ver ahora onde están. Han aflorado esos 400.000, o sea, que ao final se contratou cada vez máis. Estamos nun momento onde hai máis empregados públicos da historia de España. Entonces, faltan empregados, faltan personal laboral, hai menos empresas e hai 21 millóns de cotizantes, o sea, hai algo que hai que se descuadra, onde pues, quizá o mellor hai que facer un trasvase para onde realmente son necesarios que no mercado libre, non? Bueno, temos varios sectores punteiros, somos os mellores do mundo no viño, temos o mellor viño do mundo, temos un proxecto que se ven celebrando nos últimos anos, máis que celebrando, que se ven desenvolvendo, que é o enoturismo, que é un turismo, unha vertiente especializada na xente que quere saber máis, que lle gusta o viño, que lle gusta a gastronomía. Somos fabulosos no turismo, temos a rexión, non só a zona máis importante de Galicia, sino que do noroeste de España, non? Que ademais vostede tamén está neste sector. Claro, Rías Baixas é moi atractivo. No viño tamén, no sector turístico. É moi atractivo. Temos aí a feira Fitur. Donde temos, ou donde debera mellorar o conxunto das Rías Baixas para seguir, bueno, pues, crecendo e a máis velocidade? Vamos a ver, eu creo que o turismo ten que xenerar valor e non volumen. Eu son desa idea. Aquí estáse falando moitas veces de cifras, 6 millóns, eu creo que hai que xenerar valor, non tanto volumen. Eu creo que xa temos demasiado turista, creo que temos que ir a un pouco a máis calidad. Por enriba da innovación, para mí está a calidad. O que temos que ofrecer calidad e excelencia. Entón, ofrecendo excelencia e calidad, eu creo que podemos traer un turismo que xenere máis renta no territorio. Cando falo de xenerar valor, é xenerar renta aos establecimentos que viven do turismo, non? Entonces, hai que apostar por a excelencia, hai que apostar por calidad e iso é o quid da cuestión. Non tanto volumen, seguir traballando en mellorar as instalacións hoteleras, as infraestructuras e seguir mellorando... Beba un pouquiño, porque creo que anda o mildio por aí. Sí. Seguir mellorando na excelencia, por encima de calquera outra cuestión, a calidade é fundamental, non? Entonces, temos unha zona moi atractiva, e creo que nos últimos anos creo que se está mellorando, pero necesitamos infraestructura. Falaba antes o alcalde de que vai a Fitur en tren. Bueno, non hai frecuencias, un autónomo é paradóxico, non? Que chegues a Madrid e collas un taxi e que che coste desde o aeroporto o un precio fixo. Pero en cambio, un tren de Madrid a Vilagarcía ou a Pontevedra teña un precio dinámico. Intenta, Antonio, ou calquera que nos están oindo hoxe, coller un tren para Maller a Madrid, non? Dúas personas, un autónomo que vaya pois a desarrollar unha labor comercial. Os precios non teñen... O sea, unha empresa pública ten que ter un precio fixo e competitivo, non? E iso, pois, xa digo, un autónomo que un taxista, prácticamente está en monopolio, que un taxista e que teña un precio fixo para ir do aeroporto hasta o centro da cidade, obligado, porque depende dunha administración local, e que unha empresa pública como pode ser Renfe teña precios dinámicos e que sea a veces totalmente que non sexa competitivo coller un AVE ou un tren de alta velocidade desde Pontevedra, desde Vilagarcía a Madrid, e con precios disparados que a veces non casi compensa facer o viaxe, non? Entonces, frecuencias, precios e mellores trens, non? Porque... Bueno, eso por suposto que estamos, parece ser que se está traballando en ello, pero sobre todo... Sí, pero levamos moitos anos, Pero sobre todo precio. Claro. Precio e frecuencia. Porque se non somos competitivos. Estamos falando de turismo e a xente quere vir en tren, aparte dos aeroportos. Pero nos necesitamos facer trayectos, facer... ir a Coruña, se hai un tren competitivo e se hai frecuencia,
mellor que ir en autopista. Que era en autoestrada, que por certo, claro, como falábamos antes, é un precio que está sobredimensionado. Esperemos que Europa, sabes que está aí un pouco, pues, en Europa o tema da ilegalidade, da ampliación da concesión a P9, que resolva rápido, porque xa leva 2-3 anos con ese tema, porque esa ampliación hasta 2048 pois é un problema para a competitividade de Galicia. Espero que resolva en positivo e libere esa infraestructura que xa está máis que amortizada despois de tantos anos, non? Para os turistas, de todas as enquisas salen que a primeira motivación de visitar Galicia é a paisaxe, a segunda é a gastronomía, e lle preocupa a vostede a polémica dos peles porque están baixando ventas, porque o consumidor é miedoso, é como dos cartos, non? Todo isto é un problema, por suposto, bueno, o culpable da situación é o barco, a armadora, que a veces estamos aquí con liortas internas, hai competencias moi definidas, cada un ten a súa competencia, o normal é que as administracións se poñan de acordo para solucionar ese problema, no que lles compete, non? O culpable desa situación, xa digo, a armadora, o barco, e non somos os que pagamos as consecuencias, non? E despois, dentro das administracións, as competencias están claras, e o que creo que teñen que poñerse a traballar e ir da man para solucionar ese problema o antes posible, non? Hai un problema medioambiental en Galicia, sobre todo, eu que tamén teño un negocio de turismo, sí que me reportan os turistas ese viaxeiro que cada vez é máis sensible co entorno, co medio ambiente, non? E que o lixo nas estradas, no contorno, o lixo nas praias... que se están recollendo o doble ou o triple de outro lixo que non son pedes. Que non son pedes. Sí, por eso digo que eso estaba aí con anterioridade, non? Entonces, temos que vender excelencia medioambiental. A mancomunidade ten que ter un servicio... Sí, bueno, eu falo ahora en estos momentos a nivel local, pero toda Galicia, pero digo que ten que servir, esas mancomunidades teñen que servir para que haya unha excelencia medioambiental, os servicios comuns entre concellos para poder limpear a zona, porque xa digo, faise moito senderismo, hai moitas rutas en estos momentos, porque, sin lugar a dúbidas, o Camiño de Santiago e todas esas variantes é un éxito de turismo. Cada vez máis atopas peregrinos en calquer recuncho de Galicia, en calquer recuncho do Salnés. Entonces, o que sí é interesante é que esas zonas estén medioambientalmente excelentes. Eso sí que temos que traballar moito neso, porque buscan calidad medioambiental. Vostede leva moitos anos reivindicando o contrafeísmo, é dicir, o bonitismo. Sí, o preciosismo, poderíamos chamarlle, non? O buiño. Sí, o preciosismo. Hai que intentar, que xa digo, que as nosas estradas estén limpas, que a veces os pequenos muros, pois con unhas hedras, con unhas hortensias, podense embellecer. Bueno, o turista cando pasa polas nosas estradas, pois, bueno, pois ve outra imaxe, non? E despois as empresas competentes de mantimento que traballe, que o faga, non? Porque xa digo, a veces damos o mantemento a algunha empresa e despois pois desbrozan e deixan o lixo á vista. Digo, eso non pode ser, porque eso é unha imaxe para a nosa comarca moi deteriorada, non? Señor Vilanova, con que lle gustaría rematar esta edición de Falemos e esta presencia hoxe aquí, que estamos iniciando o ano? Non sei que lle pide o 24, que acaba de empezar, que está empezando aí, que ainda están facendo... Sí, bueno, estamos empezando. Pois pido o que sempre se pide, salud, prosperidade para todos os veciños da comarca, non? É o que sempre desexo a todos. Máximo, pois, bueno, pois, vendo a situación que estamos vivindo, con guerras a nivel internacional, pois, bueno, que teñamos a sorte de vivir nunha zona, que temos a sorte de vivir nunha zona que tranquila. O que pido é iso, pois eso, moita saúde, moita prosperidade, o típico de salud, dinero e amor, non? Que se cumpla. Foi un placer contar con vostede nesta edición, recuperalo, porque estaba sen recuperar. Moitas gracias. Un placer, hasta a próxima. Hasta a vindeira ocasión. Nesta edición de Falemos pechamos aquí, estuvemos con Alberto Varela, alcalde de Vilagarcía, presidente da FEGAM, estuvemos tamén con Enrique Mallón, secretario xeral de ASIME, e con José Luis Vilanova,
empresario e economista que fixemos este análisis da situación socioeconómica que nos toca vivir e presidente da Federación de Empresarios da Comarca da Arousa. Isto foi todo o que nos deu de sí nesta edición de Falemos. A semana que ven, máis e mellor se é posible. Moitas gracias, boa noite. Saludos. Programa ofrecido por A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si quedes a chamada, as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. En Smith creamos espacios de vida donde cada milímetro está diseñado especialmente para ti, para que disfrutes por fin de tu hogar, cada día. Home Schmidt Home. Smith, porque tú no eres como los demás. Especialistas en cocinas a tu medida. Rúa Asturias 6, Vilagarcía.